Tan só 2 seminarios quedan da programación da Facultade Ágora, a iniciativa da Deputación de Pontevedra centrada na formación sobre o espazo público. O resultado de todos os seminarios, tanto a nivel de calidade, é moi alto, tanto os distintos profesores que participaron, o nivel de conferencias, o nivel de debate, o nivel de ideas, e creo que é realmente profundo e interesante. Mañá o edificio Castelao do Museo acollerá a penúltima cita que introducirá a visión de xénero do espazo público. A protagonista será a arquitecta e urbanista Zaida Muxí, experta na materia. Sendo unha das súas teorías máis coñecidas a de que as cidades teñen xénero e o xénero é o masculino, non? De que as cidades foron construídas dende a única perspectiva e visión do varón. O último seminario será o 12 de novembro e preséntase como un dos pratos máis fortes da programación. Ata Pontevedra viaxará o arquitecto e urbanista danés Jan Gehl, un dos impulsores da recuperación do espazo público para as persoas. Xa tive referencias do modelo de Pontevedra e do Concello de Pontevedra. Despois de contarlle todo este modelo agora que estamos implementando, foi cando se decidiu que se comprometía a vir físicamente, a vir realmente a Pontevedra. Autor de máis de 98 libros nos que defende o modelo de cidade a escala humana e o uso de medios de transporte como a bicicleta, a súa pegada figura no urbanismo de importantes capitais de todo o mundo. Unha eminencia en canto ao que é a tratamento do espacio público. El é o autor das petrolizacións de Times Square en Nova York, en Moscú, en Melbourne, en numerosas cidades a nivel internacional. A Deputación agarda que a visita de Gehl xere unha gran expectación, tanto é así que o seminario trasladarase ao teatro principal e estará aberto a toda a cidadanía. Será necesario reservar butaca na web agora.depo.gal.